Sí, bueno, ao final o ano pasado foi unha tempada increíble. Creo que este ano intentar repetila creo que vai ser difícil, pero para nós, para os que seguimos do ano pasado, é moi emocionante esta campaña, aparte do ano do centenario do noso clube. Vamos intentalo facer o mellor posible e intentar conseguir primeiro a permanencia e gañar os máximos partidos posibles. Ao final creo que seguimos bastante do ano pasado, cun entrenador que levamos moito tempo con el e creo que iso é moi importante, a xente que viu de fora tamén estamos moi contentos e o que ti dices, vamos nunha liña ascendente e creo que temos que seguir así e seguro que vai ser unha temporada moi ilusionante. Sí, bueno, o ano pasado xa se veu que no playoff creo que eran 3-4 filiais e creo que ao final a ser xente xoven pois tes moito que demostrar, moitas gañas por intentar chegar ao fútbol profesional e creo que nós somos un equipo moi xove e con moitas gañas. Bueno, ao final é un partido máis, sí que vai ser unha saída moi difícil porque eles teñen un moi bo equipo, pero creo que se facemos as cousas como as estamos a facer, intentaremos sacar os 3 puntos e oxalá sexa así. Eu levo aquí desde infantil A e bueno, esta é a miña 7ª tempada aquí e para min é un orgullo tremendo estar aquí na miña casa. Bueno, cada tempada afronto con máis ilusión, con ganas de seguir crecendo e a verdade é que estou moi contento aquí e oxalá sexan moitos anos máis. Para min, xa xo dixen, esta é a miña casa, para min cada vez que salgo a xogar con este escudo pois intento facer o mellor posible e estou moi contento de estar aquí. Sí, a verdade é que para nós que a xente este cerca nosa, que este animando sempre, outro día en Barreiro espectacular, estamos moi contentos, para nós a afición é moi importante e creo que estamos a devolverlle esa confianza e estamos encantados con eles. Sí, para nós que en cada partido veñan non sei cantos celtistas, para nós é moi importante porque cada persoa que ven a nos axúdanos moito e estamos moi contentos coa xente que está a vir e oxalá pudieran vir moitos máis.